¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos otro día más a Vigo a Debate, aquí en Localia Vigo. Hoy vamos a hablar sobre actividad sindical, sobre todo, porque estamos en un momento de muchos cambios a nivel político, también cambios a nivel sindical. Pues, en los últimos días teníamos también las elecciones para elegir nuevo secretario general en el sindicato UGT, por ejemplo. Son momentos de cambios, es momentos de replantearnos qué es lo que se está haciendo bien y qué es lo que no se está haciendo bien. ¿Cómo podemos seguir manteniendo los puestos de trabajo y generar nuevos puestos de trabajo? ¿Qué es lo que están haciendo bien los gobiernos y qué es lo que no? ¿Son reales las sospechas de incertidumbre sobre el nuevo gobierno y que están afectando también a la creación de empleo que aseguran desde, por ejemplo, el Partido Popular? Bueno, todas estas y muchas otras preguntas vamos a intentar desvelarlas o por lo menos conocer cuáles son los distintos puntos de vista sobre ellas en esta mesa de debate a la que hoy hemos invitado, pues como ya es habitual muchas veces, a los secretarios comarcales de los tres principales sindicatos de Vigo. Hablamos de Comisiones Obreras. Amelia Pérez, ¿qué tal? ¿Cómo estás, Meli? Buenas tardes. Hola, Jaime, buenas tardes. Nos acompaña también el secretario comarcal de UGT, Domingo Barros. ¿Qué tal, Domingo? Buenas tardes. Presidente de Asestora, pero bueno. Presidente de Asestora, por efectos prácticos, realmente secretario comarcal, porque sí, estáis ejerciendo desde la gestora. Y nos acompaña, ahora sí, el secretario comarcal de CIGA. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Alberto? ¿Qué tal? Muy bien, ¿qué tal? Bueno, hablaba en la introducción, bueno, pues de un momento de cambio que estamos viviendo, un momento en el que parece que todo invita a sentarse, a reflexionar, a replantearnos cómo están haciéndose las cosas y cómo hay que seguir haciéndolas. Lo han dicho desde luego las urnas en las últimas elecciones generales y lo están diciendo también desde los colectivos empresariales. También muchos trabajadores están diciendo que es el momento de replantearse las cosas como se están haciendo. A nivel sindical se están haciendo las cosas bien, o también hay que darle una vuelta a todo esto. Hay que replantearse cómo se han hecho las cosas hasta ahora y cómo se deberían hacer. Y la primera ya en la frente, como se suele decir. Ya os la suelto ya así de repente. Que hagáis un examen de autocrítica. ¿Qué pueden mejorar la acción sindical? Bueno, se me permitides, digo porque... Gracias, Domingo, ya pensé que nadie se iba a lanzar. Digo porque os cambios dos que falas... Es que en UGT, por ejemplo, se ha generado un debate interno también y estas mismas preguntas se las han hecho dentro del propio seno del sindicato. Tanto no externo como no interno, é dicir, a percepción que se pode ter de nós ou a percepción que nós queremos transmitir da nosa organización. E no último Congreso Confederal, que se celebrou a semana pasada, con a elección que todo o mundo focaliza na elección dun novo secretario xeral, pero tuvo moito que ver cunha nova organización, cunha reducción brutal, drástica, de sectores, de federacións, unha organización que fai pouco máis de 6-7 anos contaba con 10, 11 organismos, organizacións. Dentro da propia organización, neste momento, pasamos a constituir unha UGT confederal con 3 federacións únicamente: a Federación de Servicios Privados, a Federación que abrangue todos os servicios públicos e unha Federación de Industria que tamén engloba 2 federacións anteriores. Por lo tanto, ese proceso de autocrítica do que falabas tamén provoca que no ámbito interno e a través dos máximos órganos de dirección, que son os congresos, pois se leven a cabo procesos como eso, que eu creo que o que fan é transmitir a necesidade de estar máis cerca dos traballadores e das traballadoras e de dotar dunha estructura máis sencilla, pero máis eficaz, que nos poida chegar aos traballadores e ás traballadoras donde o centro de traballo. De aí a relevancia que se lle dá aos sectores, o que nos chamamos federacións, de aí esa reducción de estructura sectorial que parece fundamental, que tamén leva consigo... Esa reducción de estructuras é unha cuestión filosófica ou é unha cuestión económica? Non. Eu creo que de momento ten pouco que ver ca cuestión económica, que tamén, pero é unha cuestión de tipo filosófica, é unha maneira de agilizar, simplificar a estructura para chegar máis fácil aos traballadores. A prova dela é que nas últimas fusións, para que a xente nos entenda, que se levaron a cabo na nosa organización, provocaron esa sensación de menos burocracia, menos executivas, menos responsables e máis xente nas factorías, nas fábricas e nos centros de traballo. Nos parecenos indispensable. Habería quen podería pensar que iso é unha centralización. Bueno, quero decir que a UGT con Pablo Iglesias naceu
para agrupar gremios, e non nos foi mal durante os últimos 120 e tantos anos. O sea que non estaría mal tampouco que eso ocurrira, claro. Como vedes vos? Bueno, non a situación de sí, no, aí non nos vamos a meter. No, creo que está vendo ese debate que nós tamén na CIGA estamos tendo cara internamente, non? É dicir, o tema das federacións, de que nós tamén creemos que o modelo de reducir federacións e de reducir estruturas é moito máis positivo, porque tamén internamente tamén limitas certo tipo de burocracias e sobre todo de anquilosamentos en certas actitudes, mesmo en certos traballos. Pero eu creo que nos empezamos con ese debate, xa no anterior congreso xa houve unificación, concretamente a miña federación, industria que foi químicas e metal, eso se vai seguir producindo, e un debate que nos vai levar probablemente en este congreso e o seguinte, non? Pero depois temos outro debate que é cara fora, non? É dicir, os sindicatos, a día de hoxe, que queremos ser na sociedade, non? E desde a CIGA temos, a mellor, non é a mellor xa vir o debate cos compañeros, non? De Comisión UGT, non? Pero, claro, entendemos que o sindicato non é solamente unha organización que valga para negociar. É dicir, nós entendemos que temos que ser algo máis que un sindicato, que os sindicatos somos unha ferramenta non só para entrar en negociación nas empresas, para conseguir melloras, sino tamén para mobilizarnos na rúa, para pedir un cambio en sociedade, sobre todo cando algúns consideramos que esta sociedade non nos vale. Entón, creo que os sindicatos somos un arma moi poderosa, por eso nos insistimos moito na afiliación, un arma moi poderosa para exixir cambios radicales de políticas. Por eso creo que é un debate que estamos dando, porque claro, en todos os sindicatos creo que se dá, que moitas veces, bueno, hai xente que se volve un pouco máis acomodaticia, que o fai moi ben na negociación, eso, pero como deixa a outro campo como fora, non? E nós, aparte de ser un sindicato de clase, etcétera, etcétera, somos políticos tamén, é dicir, a política está na vida e entendemos que nós como sindicatos somos necesarios para mudar a situación e para levála por o rumbo que nos consideramos que hai que levar, non? Pero crees que a percepción da xente, dos cidadáns, de cara a esa politización dos sindicatos é positivo? Pensan que é algo positivo que os sindicatos estén politizados, en certo modo, porque a verdade é que sí que existe unha tendencia política en cada sindicato. Claro, eu creo que non hai que confundir o que é politizado de partidizado. É dicir, unha cosa que o sindicato que sea correa de transmisión, que algún non estamos de acordo de ningún partido, porque unha cosa é correa de transmisión, como decía Lenin, non? Eso ocurre, sí, pero bueno, pero eu creo que é outra cosa moi diferente que sea, que política é todo, isto político que estamos facendo ahora, entonces entendeu que a ideoloxía é moi importante entre a central sindical, por eso que un sindicato de xestión a nos non nos vale. Por iso entendemos que, eso sí, que no sindicato dentro dun marco ideolóxico moi parecido, pode haber diferentes puntos de vista de entender as cousas, como existe, por lo menos eu falo da CIGA, como existe dentro da CIGA, pero creo que é moi importante ese componente ideolóxico dentro da central sindical, xa digo, político, que non se confunda político con partidario, deixando a parte de cada un de nós temos as nosas simpatías partidarias. Non en van esta mesma tarde, ás 8 da tarde, convocado unha concentración nas escaleiras do Marco pola situación de Siria, os acordos entre a Unión Europea e Turquía, non? É un pouco ese papel de acción social que teñen que ter os sindicatos. Claro, entre outras cousas, por exemplo, para nós non é alleo, eu creo, para ninguna, bueno, é evidente que para ninguna das tres centrales sindicales, porque por eso vamos estar hoxe ali os tres, é dicir, o que está pasando agora. É dicir, para nós, cando facemos mesmo, recientemente presentamos na opinión pública, aos medios de comunicación, o informe da situación, falamos de pobreza, falamos de desafiuzamentos, falamos de xente que pasa fame, e todo eso é labor do sindicato. Non é solamente falar, mira, canto é o convenio tal, un 2, un 1, un 0, un 7, non. É máis que iso. Que tamén, por suposto, que é a orixe do sindicato. Pero a maior deso, por exemplo, nós temos non un banco de alimentos con ese nome, pero si utilizamos o modelo clásico de banco de alimentos para xente que non ten alimentos. Quero dicir, o sindicato ten que facer máis cousas que entende desde o noso punto de vista, máis cousas que solamente negociar. E é un debate que se ten, eu creo que é un debate interesante, pero bueno, outra cosa como nos poden percibir desde fora ou non, que por certo, desde fora tamén somos todos, porque ainda comentamos antes de entrar, algúns vimos, creo que os tres que estamos aquí, vimos os tres das empresas, que non somos personas, homes e muller, que vimos das empresas, que decir que moitas veces como se percibe como sindicato algo allá na sociedade, e nós estamos na fábrica, quero decir con eso que vai por diante, non? Meli.
No, a ver, falamos de moitas cousas aquí neste pouco tempo. Primeiro, o debate creo que se abriu nestes últimos tempos no seno de todas as organizacións sindicais. É evidente que temos que adaptarnos aos novos tempos. É evidente que tiñamos que facer autocrítica porque fixemos cousas mal. Pero neses novos tempos hai unha parte que nós desde comisións temos claro e que acaba de decir Alberto, e é a doble vertiente do sindicato. O sindicato ten que estar ideologizado e nós, ademais de estar na negociación colectiva e nas eleccións sindicais, temos moito que decir e que decidir no aspecto político, porque ao final acabo, é que decía Alberto, é que política é todo. A reforma laboral a nós como traballadores nos afectou, a lei Mordaza nos afectou, todos os recortes en educación e en sanidade nos afectaron, porque somos cidadáns deste país, polo tanto, como decía, temos moito que decir e que decidir sobre esos aspectos. Ademais que xa, nós como organizacións sindicais decimos que somos organizacións sociopolíticas, polo tanto, aí sí que temos que incidir. O tema da tendencia política e non partidista, eu non sei os demais. Política sí, e non partidista. O sea, Comisións Obreiras é independente. Na nosa organización hai xente de todos os partidos políticos, e cando digo todos, digo que incluso temos algún afiliado que milita no Partido Popular, inda que sea, como digo, incongruente que un traballador ou unha traballadora milite nun partido de esquerdas, pero se dan esas cousas hoxe en día. De dereitas, perdón, Dios mío, que se me cruzou de María Dolores de Cospedal, de que son o partido da clase traballadora. E ao final é iso, o sea, nós temos afiliados que son de distintas opcións políticas. Pero por iso me reafirmo na independencia do sindicato. Nós, cando facemos propostas e cando presentamos alternativas, o facemos sempre tendo en conta o que somos clase traballadora. E dai que cando foron as eleccións do 20 de decembro, decíamos, nós o que animamos é, primeiro, a participar a todos e a todas nestas eleccións pola trascendencia e a importancia que teñen, porque van a supoñer un cambio no noso país, un cambio que entendemos que ademais que é necesario no noso país, pero ademais ese voto ten que ser sempre con aqueles partidos que fagan propostas que redunden na mellora da clase traballadora. E iso que nós, dende logo, dende Comisións Obreiras temos claro. Por iso, sempre reafirmamos a nosa independencia e a premisa clara de propostas que redunden sempre na mellora da clase traballadora. Sin embargo, non sei se os datos confirman isto, porque é máis unha sensación que outra cousa, pero eu penso que nunca houbo tantas, ou nunca nos últimos tempos houbo tantas folgas e tantas folgas xerais como na época de Zapatero, o frente do goberno, por exemplo, nos últimos 4 anos de Zapatero. Non sei se os datos tamén confirman, pero eu teño esa impresión de que había folgas xerais, dúas, creo recordar. Dende logo protestas a nivel empresarial de traballadores saindo á rúa a protestar pola situación, por recortes. Tamén é verdade que era o inicio da crisis económica, que o goberno estaba mirando cara a outro lado, que se negaba no Parlamento, Zapatero, o lembramos todos, a dicir a palabra crisis, bueno, todas esas situacións. Nese momento demostraron os sindicatos que son non partidistas e si políticos. Eu creo que sí, porque naquele intre, ademais, o decías ti, nos estábamos mirando que a raíz de maio do 2010, inda que antes se negaba o que ti decías, o da palabra crisis, sobre todo o punto de inflexión foi en maio do 2010, cando Zapatero presentou as primeiras medidas, os primeiros recortes brutais no Parlamento, e eu creo que aí as organizacións sindicais sí que estuvemos á altura, porque xa, dende aquel momento, sabes, falamos e criticamos claramente a opción que estaba elixindo o goberno nese momento.
Logo tamén houve outras folgas xerais co Partido Socialista, co Felipe González, e agora co Partido Popular. Eu creo que nese caso non creo que as organizacións sindicais se nos poda achacar que con un determinado partido político no goberno outro fomos máis tibios ou non. Cando houve que facer unha folga xeral o Partido Socialista se lle fixo, cando Felipe González Zapatero, pero que cando houve que tamén facer unha folga xeral ao Partido Popular, José María Aznar de Cretazo, por exemplo, e agora as dúas que se fixeron a María Rajoy tamén se fixeron. Entonces, eu creo que por esa banda, sabes, non creo que nos poidan achacar, non sei que opina, que percepción ten a xente na rúa, pero tamén hai que ter claro unha cousa: as organizacións sindicais as conformamos os traballadores e as traballadoras de todas as empresas. Elegidos polos traballadores e traballadoras. Exactamente, elegidos por todos os nosos compañeiros. Polo tanto, non é, como digo, un ente, o sindicato falla. Non, se falla o sindicato, fallamos todos os traballadores, porque ali estamos, bueno, non todos, nos gustaría que foran máis, pero bueno. Eu quería discutir un pouco. No, vamos a ver, eu creo que as folgas non se fan os partidos, non? As folgas se fan as políticas que fan os partidos, non? Entonces, a mí, por exemplo, as políticas que fixeron algúns gobernantes en este país foran do partido que foran, pois cando se fixeron folgas foran por castiñas merecidas. É dicir, porque se por moito nome que poda ser quen sexe, quen este gobernando, ou quen salga neste futuro goberno que poda haber agora en Madrid e goberne, o que non vamos a facer é, como sindicatos, porque sea máis a un lado ou máis a outro, é permitir que todas as conquistas que hubo ao largo da historia se podan perder, e nos dá exactamente o mismo o nome do partido, que sea socialista, comunista, ou nós temos unhas conquistas, non de agora, fala de conquistas, mesmo cando falamos das 40, falamos de principios de século, moita xente morreu para conseguir as 40 horas, e un montón de conquistas. Esas conquistas non as podemos perder. E goberne quen goberne, eu creo que debemos salir á rúa, porque aí é onde está a base dun auténtico sindicato. O problema non é tanto quen goberne, senón como goberne. Como goberne, claro. Tamén é un problema quen goberne, pero fundamentalmente como goberne. Habitualmente vai enlazada unha cousa coa outra, Sí, eu creo, con respecto a isto dos sindicatos ideoloxizados, que saliu ahora, ten que ver moito ca historia da última parte do franquismo e co papel que xogamos fundamentalmente comisións e UGT no ámbito estatal, e xa algún sindicato de ámbito nacionalista no caso de aquí de Galicia concretamente, etc. Pero eu creo que hubo un momento moi concreto na ruptura entre o referente político e o sindicato, digo referente político porque sí que o tiñamos todos, no momento que hubo a primeira disensión ou o primeiro distanciamento entre Nicolás Redondo e Felipe González. Estou dicindo cando Nicolás Redondo, Cándido Méndez e casi todos os responsables de comunidades autónomas que formaban parte dos parlamentos, no caso de Cándido Méndez e no caso de Nicolás Redondo, do Parlamento Español, naquele momento, das Cortes Españolas, decidiron abandonalos e decidiron rachar con esa vinculación fraternal que había entre. Eu creo que ese elemento que ten que ver moito con aquelas primeiras folgas xerais dos anos 80 e tantos, que todos os aquí presentes recordamos, eu creo que é un momento, un referente temporal fundamental, e eu creo que os referentes políticos van a seguir existindo, o que pasa que nun xeito moi homoxéneo, nun xeito moi heteroxéneo. Eu vexo a xente de UGT formando parte de agrupacións políticos de todo tipo, vexo xente de comisións non só en Esquerda Unida, non sei onde, quero decir, e agora no mundo nacionalista exactamente igual. Quero decir, cando había un referente político único no ámbito nacionalista, pero agora existen outras fórmulas que eu creo que é iso. E, bueno, preguntastes en varias ocasións nestas intervencións un pouco, non sabemos que é o que dirá a xente, pero non sei que quixemos sair á rúa. Non sabemos o que di a xente. Pois non queremos saber o que di a xente. Non saímos á rúa para preguntarvos a vos, a xente, aos cidadáns, que opinión teñen dos sindicatos, do papel social, económico que xogan os sindicatos. Isto é o que nos contastes.
Parece que temos algún problema técnico, non podemos escoitar un boicot que me fixestes algún de vos, non? Vamos a ver se na segunda parte do programa podemos recuperar esa opinión dos cidadáns, en definitiva, dos traballadores, de todo, traballadores, empresarios, xente que traballa na súa casa, autónomos, de todo, que hai representados nestas declaracións que colleu Eva Míguez con todos, coa colaboración de todos os cidadáns, dende logo. Bueno, penso que... Eu ao respecto, se me permites, sí, claro. Seguramente, por os teus comentarios, porque seguramente conoces xa o que decía a xente, dame a impresión que algunha crítica podía haber hacia a figura dos sindicalistas e aos sindicatos, eso. Eu só lle quero transmitir a que nos este oindo e vendo unha circunstancia. No mundo político acabase de producir un volco moi importante. Quero dicir, o do bipartidismo parece que se convirte noutra cousa nestes momentos, aparecen formacións políticas emerxentes, que según parece, según todos os estudios, había esa necesidade que aparecera, eu non entro en si sí ou se non, pero a realidade é máis que evidente. Quero dicir que houve os mesmos esforzos, dende ámbitos moi semellantes, para que apareceran outras fórmulas vinculadas ao mundo sindical, e non apareceron, a pesar dos intentos e a pesar dos apoios que tuveron en moitos ámbitos, sobre todo dentro do ámbito público, en algún sector concreto. E nós pensamos que gracias ou debido á proximidade que no mundo da empresa, que no mundo dos delegados sindicales e das seccións sindicales existe entre os representantes, a representación legal dos traballadores e os propios traballadores e traballadoras. Eu creo que sea o índice que marca o que nos representamos e o que a xente pensa de nós realmente, porque o 90% dos traballadores de empresas de máis de 30 persoas neste momento votaron todas en España nos últimos 4 anos. Coincidides con iso? Sí, no que estaba comentando Domingo, sí, ao final, a ver, nos últimos tempos hai unha clara intencionalidade de certos poderes mediáticos deste país e poderes fáticos en acabar coas organizacións sindicais. Pero ao final é o que decía Domingo, acabamos de pasar un proceso electoral concentrado que celebramos cada 4 anos e nese proceso a confianza dos nosos compañeros e compañeras en todas as empresas se traduce, se non erro, en preto de 11 millóns de votos. O sea, eso quere decir algo. Evidentemente, sempre vamos a topar xente que nos vai a criticar e posiblemente como en todos os aspectos da vida pública. E posiblemente con razón, sabes? Posiblemente con razón, porque é verdad que temos cuestións que cambiar e fixemos cousas mal, pero creo que ese porcentaxe de participación e ese número de votos é un aval para o traballo que no día a día, como decía Domingo, todos e todas os que somos delegados nas nosas empresas, pois estamos facendo, sabes? Sí, eu creo, vamos a ver, aquí hai dúas cousas que eu separaría, non? Por unha parte que nos últimos anos, xa de tempo desde Aznar, hubo unha campaña mediática, sobre todo que empezou a salir desde a caverna madrileña, empezar a dar moita estopa ás centrales sindicales porque interesaba meter estopa. Isto acompañado de, bueno, os voceros que tiñamos aquí e despois, por unha parte, tamén as propias empresas. As propias empresas tamén fan de altavoz, de altofalante, moi fastidiadas pola actitud dos delegados e das delegadas sindicales. Pero xe é unha crítica que eu acepto, que eu entendo que a xente faga. Vamos a ver, eu creo que aquí hubo casos, sin dicir siglas, casos que tuvieron que ser depurados y por exemplo, casos de corrupción. E eu creo que eso é máis... Nos juzgados agora mesmo. Exactamente, non sei, bueno, eu falo non aquí en Galicia, pero non falo en Galicia, falo a nivel de Estado, non falo no caso galego, non? Pero eso, por exemplo, eso que fai, que se suma a campaña en contra das centrales sindicales e axuda a fornecer, a que argumentes de los sindicatos, mira que... E claro, eu creo que ante eso, eu creo que hai alguna central sindical que tuvo que dar un golpe na mesa e, falando claro, cortar cabezas e que non permitir que ese tipo de cousas foran a máis, porque ao final o que creas todo isto,
tendo culpa ou non tendo culpa, sin entrar en esa valoración, porque xa serán outros que teñan que dicilo. Pero, ao final, o que faz con eso é que permites que ese caldo de cultivo se vaya medrando, e é moi difícil volver atrás, non? Por iso que é importante, todo moi claro, contas claras, é dicir, eu creo que así, unha cosa que debemos facer os sindicatos, nós temos aí na página pública, creo que vos tamén, nas páginas, é dicir, as contas deben ser moi clariñas, todo debe ser claro, para que quen critique por o que queira, pero non por esas cousas que estamos vendo, como se están metendo e además están ensuciando hasta médula, e o que eu creo que nós como sindicato debemos dar un golpe na mesa para quen está al lado, e se sabemos que un sinvergüenza, así de claro, vou dicir purgalo, cortarle a cabeza, non tanto, pero si polo menos poñelo onde hai que poñelo, non? Bueno, imos facer un alto no camiño, xa está arranxado o tema do audio nesas declaracións, nese tren de voces que collamos na rúa, facemos un alto para publicidade, nada, nun par de minutos estamos de volta e os escoitamos.